Ola, vouvos a falar da planta cabaciñas. O seu nome é cabaciñas. En castelán é borbonese e en inglés é borbonaise. O nome científico é Silena dioica. O talo é corto, grisáceo e peludo. Ademais está rodeado de espiñas. A flor é de cor rosa, cun punto blanco no medio dos que saen dous cornos tamén blancos. A súa raíz é alongada e curva. É húmida, de cor marrón e escuro. O pétalo ten forma de corazón de cor rosa. Entre as tres flores había 14 pétalos en total. Estaba na zona de Carrirón, na parte dereita da entrada de Carrirón. Na zona de Silgar, estaba toda húmida e costaba camiñar. Mide 14 centímetros e medio de alto e 1,2 de ancho. É unha planta herbácea perenne, que pode alcanzar os 30 centímetros. Pertence á familia Cariopillaceae. Localmente atópase no sur de Europa, en España, nos Pirineos.